Ola, na clase de hoxe imos ver a doble nomenclatura que teñen os verbos en galego e con esta clase rematamos toda unha serie de vídeos que adicamos ás conxugacións verbais dos verbos en galego. Así que empezamos. Seguro que recordas o texto da diapositiva que ven a continuación. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Aparece en todos os vídeos de conxugacións de verbos. Hoxe imos ver que dobres nomes teñen eses verbos en galego para rematar xa con estas clases de conxugacións de verbos. Modo indicativo. O presente de indicativo, neste caso, a nomenclatura é a mesma, non varía. O pretérito imperfecto de indicativo tamén se chama pretérito de indicativo. O pretérito perfecto de indicativo recibe o nome de copretérito de indicativo. O pretérito pluscuamperfecto de indicativo tamén se chama antepretérito de indicativo. O futuro de indicativo, neste caso, a nomenclatura é a mesma tamén. Futuro condicional de indicativo tamén se pode chamar pospretérito de indicativo. Imos co modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. A nomenclatura aquí non varía. Pretérito imperfecto de subxuntivo, tamén chamado pretérito de subxuntivo. A nomenclatura aquí tampouco varía. Pois ata aquí a clase de hoxe, na que vimos as coincidencias de nomes dos verbos. E agora tócache. Investiga. Como se chama o infinitivo conxugado en español? Xa o sabes? Pois vexamos a solución. Non ten nome, xa que este tempo verbal en galego
non existe en español. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!